hai 20 anos en que se iniciaron distintos contactos para recuperar para os veciños e veciñas de Bouzas a emblemática Casa do Patín. A Casa do Patín, hai que dicilo, é unha das edificacións de maior valor patrimonial que ten non só o barrio de Bouzas, sino incluso a nosa cidade. Nos satisface tanto o Concelleiro de Patrimonio como de Cultura anunciar que por fin hoxe é unha realidade a súa adquisición. Tamén temos que anunciar que a Casa do Patín, unha vez rehabilitada, construída, reformada, etcétera, se vai a transformar, a imos a dedicar á construción dunha nova biblioteca municipal de proximidades. Con o cual, non só estamos cumprindo o compromiso cos veciños e veciñas de Bouzas da adquisición do Patín, sino que estamos cumplindo tamén un compromiso que dende Tenencia de Alcaldía a Concellería de Cultura dixemos tamén hai 4 anos de que queríamos implementar en Vigo unha verdadeira rede de bibliotecas municipais.